Co obxectivo de poñer en valor as coleccións permanentes con que conta o Museo Municipal de Ribeira, o Concello ampliará a programación con varias sesións de dúas das súas principais actividades. Nós o que pretendemos desde o Museo Municipal é precisamente poñer en valor as dúas coleccións que temos. Por un lado, de traxe tradicional e por outro lado, a exposición do Santa Isabel e das heroínas de Sálvora. Poñer a disposición á sala, que participe todo o mundo, que está aberto a todo o mundo, tanto aos veciños cercanos como a toda esta xente que en época estival está chegando a Ribeira. Seguirán durante os meses de xullo, agosto e setembro as visitas teatralizadas sobre as heroínas de Sálvora a cargo dunha das súas protagonistas. A outra das propostas con dúas datas para este verán é o obradoiro Conto Chuntraxe impartido por Monse Rivera, en dúas sesións previstas para o 10 de xullo e o 19 de agosto. Teremos a Cipriana, unha das heroínas de Sálvora, que nos vai a contar como foi todo ese día, toda esa historia de salvar ao Santa Isabel en Sálvora. Vaise celebrar, vai haber unhas visitas teatralizadas agora no mes de xuño, o día 3, o día 7 e o día 31 de xullo. En agosto teremos o día 13 e o 28. En setembro tamén teremos a Cipriana o día 10. Outra das actividades, como xa dixen, é a de Conto Chuntraxe. Temos a maravillosa Monse Rivera, que xa está facendo esas actividades, nas que, dunha maneira moi sinxela, moi dinámica, ela vai facendo unha viaxe no tempo de como eran as vestimentas, o traxe tradicional galego, moi interactiva incluso, non? As actividades son de balde e requiren un mínimo de 12 persoas. Dende o museo están abertos a programar novas datas baixo demanda.